Un dos mercados das flores máis grandes e populares de Galicia celébrase no concello de Cambados. A boa organización e a gran demanda por parte dos visitantes leva a 22 postos a participar na edición deste ano. A localización, debido ao éxito do ano pasado, volverá a ser a Praza de Feciñáns. Sí, en total vai haber 22 postos. Tivemos unha reunión coas floristeras aquí no Salón de Plenos o viernes. Son elas as que deciden a ubicación, os días, e acordaron volver a reeditalo en Feciñáns. Fíxose o ano anterior, antes facíase en Peña, pero eles entenden que as tasas que nos cobra Portos por facer en Peña que son moi caras, son 55.000 euros ao ano, e aparte que eles buscan unha continuidade de facelo sempre na mesma ubicación, e como lle funcionou moi ben en Feciñáns, pois decidiron volver a facer en Feciñáns. A novidade deste ano será a instalación dunha carpa para forrar enerxía e crear un mercado máis vistoso. Con el o que buscamos é, por un lado, aforro enerxético para que durante o día non teñamos que utilizar o alumeado externo e que funcione, que teña máis visibilidade as flores, que é o que buscaban elas tamén, que se puderan ver ben as flores dentro dos stands, e por outro lado tamén esa carpa transparente que vai permitir é que, inda que este instalada a carpa, pois que se poda apreciar igual o Pazo de Feciñáns. O éxito do mercado das flores de Cambados supón un pulo importante para a vila, tanto a nivel económico como de promoción turística. O volumen de negocio é bastante para as floristeras, pero tamén para nós ser un centro neurálxico nesas datas tamén é importante, porque ten en conta que é un ponte festivo e que é un atractivo máis para a nosa vila, para que a xente veña a visitar a nosa vila, xa non só os concellos do redor, senón aos turistas que veñan a Cambados estes días, pois que poidan ver algo distinto. A entrada é de balde e no mercado poderán mercarse todo tipo de flores. Os postos son todos de profesionais do sector, o que garante a calidade dos produtos.